bo día a todas e todos, moitas grazas. Fala o nome do Grupo Pres de Cambrai, que é o encargado de concibir e de levar a fin estos obradoiros sobre a música no tempo do Pergamiño Vindel. Son 4 obradoiros en formato de charlas-concerto que se desenvolverán nas fins de semana do mes de novembro, nos sábados, pola tarde, en diferentes localizacións da ría de Vigo. Mañá teremos a primeira desas citas, que será no Museo do Mar de Vigo. A seguinte fin de semana será aquí, en Redondela, na illa de San Simón. Despois na Casa da Navegación, en Baiona. E, por último, no Auditorio de Cangas. Estas charlas concerto o que pretenden é un achegamento a significación musical do Pergamiño Vindel, porque, ademais de ser un documento de importancia filolóxica, é un documento de importantísima relevancia musical, porque é o primeiro testemunho, primeiro e único, de como soaba a lírica medieval profana, en concreto as cantigas de Amigo. Polo tanto, a importancia musicolóxica é moi destacable neste caso, e o que pretendemos é facer unha contextualización musical do Pergamiño Vindel no seu tempo. Faremos unha viaxe musical ao pasado, percorrendo a música dos séculos XII e XIII, non só no contexto peninsular, senón saindo tamén ao contexto europeo. Paseo por músicas como a música dos Minnesänger alemáns, a música provenzal, a lírica provenzal, as cantigas de Santa María, xa no contexto peninsular, por suposto, a interpretación das cantigas de Martín Codax, todo isto interpretado con instrumentos orixinais, réplicas de instrumentos orixinais medievais, feitas por diferentes artesáns procedentes de diferentes partes de Europa, co cal teremos unha variada mostra de instrumentos cos que executaremos eses diferentes repertorios que se interpretaban na península e fora da península no tempo no que foron compostas as cantigas do Pergamiño Vindel, as cantigas de Martín Codax. As diferentes citas teñen prazas limitadas, os cupos son pechados e, por tanto, é necesaria unha inscripción para cada unha das xornadas. O obradoiro é o mesmo, é un só que se repite en varias localizacións, e para cada unha delas hai uns teléfonos e uns enderezos para inscribirse, e hai que advertir que a illa de San Simón ten xa a cota de prazas cuberta, hai bastante xente en lista de agarda, polo tanto, recomendamos a xente que se desprace aos outros lugares. Serán concursos de tapas que faremos en 4 concellos: Redondela, Baiona, Vigo e Cangas, e finalmente, valga a redundancia, teremos unha final en Vigo con show cooking en directo, un poquinho para que eses gañadores dos premios do xurado de cada concurso podan optar a facelo en directo e a concursar nesa gran final, non? Comezaremos en Redondela e Baiona simultaneamente, será na primeira semana de decembro. Teño que decir e teño que agradecer ademais a gran colaboración por parte da Asociación de Comerciantes aquí de Redondela e tamén no caso de Baiona, non? Por esas gañas de participar, ser partícipes como é o que se busca, non? Con todo isto, que o Pergamiño Vindel faga partícipe a todo o mundo, todos os eidos da cultura, por suposto, da gastronomía, que é cultura tamén, non? Por lo tanto, as datas previstas serán esa primeira semana de decembro. A segunda parte dese concurso, que serán Vigo e Cangas, será para o principios do mes de febreiro, e no mes de marzo faremos esa gran final que queremos facer na cidade de Vigo. E, basicamente, eso vai a ser o fundamental deste concurso de tapas que queremos facer, non? Das cociñas de Vindel. O formato será o habitual de calquer concurso de tapas, unha ruta con pasaporte, con as papeletas, e, sobre todo, con gran difusión a través das redes, e poñer en valor o Pergamiño Vindel dende unha perspectiva que tanto nos gusta a todos e que tan de moda está como o mundo da gastronomía. A calidade de execución do Pergamiño Vindel apunta que foi realizado nun escritorio.
Grazas á Xunta de Galicia e ao Concello de Redondela, abriremos a vindeira semana na Sala 5 do Multiusos da Xunqueira unha pequena mostra que recreará un escriptorium, o taller onde monxes e algunhas monxas copiaban, iluminaban e encadernaban os códices. Xunto a esta mostra, que é para todos os públicos, faremos para escolares un obradoiro de caligrafía gótica, tipo así, máis ou menos, onde intentarán copiar coa cana unha estrofa do Pergamiño Vindel e probarán tamén a miniar e dourar unha capitular. Comprenderán coa súa propia práctica o duro traballo destas artesáns da palabra escrita. Deste xeito, cando visiten a mostra do Pergamiño Vindel, recoñecerán o seu valor e admirarán o traballo creativo tanto do trovador Martín Codas como o traballo dos copistas e rubricadores que nos deixaron por escrito este importante legado para Galicia.